dos 5 meses da toma de posesión do señor Núñez Feijóo e do Partido Popular na Xunta de Galicia, as Xuventudes Socialistas de Galicia queremos denunciar o ataque que está a sufrir o ensino público a través de sucesivos recortes, por unha banda, en gasto social, en cartos que directamente se deixan de invertir en ensino público e, por outra banda, en recortes en dereitos da cidadanía, recortes que, ademais, estamos a sufrir especificamente os mozos e mozas galegos. Chama especialmente a atención que só sexa no ensino público no que o PP está a aplicar con especial dureza a súa política de austeridade. Cuestións como a eliminación da gratuidade universal dos libros de texto, o expediente de regulación de emprego encuberto do profesorado que traerá aproximadamente unha perda de entre 700 e 1000 postos de traballo de profesores e profesoras galegos. Hoxe xa levamos 400 postos menos. A supresión progresiva dos comedores escolares, as políticas de reagrupamento de alumnado que van en contra de todas as indicacións que non só dá a comunidade educativa, sino que tamén nos dá a Unión Europea, o peche masivo de escolas por toda a comunidade autónoma e a falta de investimento nos centros educativos. Concretamente, este ano se van a pechar alrededor de 23 escolas por toda Galicia. E todos estes cartos e esta política que se está deixando de levar adiante nos centros públicos, curiosamente, pasan a investirse no ensino privado. Centros, na súa maioría, ligados ao Opus Dei, que segregan nenos e nenas nas súas aulas, este ano recibirán preto de 3 millóns de euros para desenvolver esas políticas discriminatorias no seu seo e que, ademais, se acaban de renovar por 4 anos máis os concertos educativos con todos estes centros, incrementando en 17 millóns de euros os gastos que estaban previstos realizar nesta modalidade de ensino dende o bipartito. Dende a Organización Xuvenil do Partido Socialista de Galicia, vémonos na obriga de trasladar á mocidade galega os perigos dunha política no ensino privatizadora, discriminatoria, elitista e que pretende empregar a lingua como instrumento de conflito nos nosos centros educativos. Queremos trasladar isto á mocidade e queremos que a mocidade participe, se molle, proteste e reivindique os seus dereitos, porque a forma de construir unha cidadanía con máis dereitos e máis igualada neses dereitos é facer unha cidadanía tamén máis participativa. Con todas as medidas que está a facer o Partido Popular queda máis que justificada a campaña. A campaña a facemos porque temos a obriga de facela por cuestións evidentes, porque cada día sacan novas medidas que supón un ataque ao ensino público e tamén porque pensamos que a maior parte do estudantado está desinformado. Consideramos que a información do estudantado é de vital importancia para a implicación dos estudiantes para a mellora do sistema educativo. Por estas razóns, a campaña a levaremos a cabo por toda Galicia. Intentaremos chegar ao maior número de centros posibles, institutos, escolas e universidades. O que faremos será dividirnos en comandos e intentar falar co maior número posible de estudiantes con unhas pequenas charlas, unhas pequenas explicacións de tú a tú para que eles se percaten de como lles pode influir as medidas do Partido Popular e o atraso que supón para o ensino. Ademais dos cartéis e dos dípticos habituais, lanzaremos nos vindeiros días unha páxina web que pretende ser un diario de campaña co que temos dous obxectivos principais. O primeiro, por suposto, informar a mocidade galega e outro de que se implique, que participe na nosa web con comentarios ou colgando fotos e tamén que asinen as nosas ideas apoiándoas, é dicir, que se sume, que iso é o lema da nosa campaña, para apoiar e difundir na mellor medida posible. Non descartamos actuacións puntuais, se vemos que o Partido Popular segue sacando medidas que non supón unha mellora do ensino. Dicir tamén que esta campaña non é unha campaña pechada. Esta campaña empeza co inicio do curso escolar, pero non sabemos cando vai rematar. Rematará cando o Partido Popular
pois deixe de atacar o ensino, a campaña terase que seguir actualizando, que novas actuacións ou novos argumentarios para poder informar o estudiantado. Esperamos contar coa participación de todos os estudiantes, invitamos os medios a seguir esta campaña para poder conseguir os nosos obxectivos de informar o estudiantado. Que me fai moita gracia que sexa precisamente Esperanza Aguirre, que sexa precisamente a Comunidade Autónoma de Madrid a que abandeire a loita pola figura do profesorado, cando non fai moitos meses aprobaron un orzamento universitario que non permitía pagar os salarios dos profesores, e ademais estamos a falar da Comunidade Autónoma que menos inviste en ensino público, co cal me fai gracia que falen de autoridade do profesorado cando non respetan ao ensino público, non? E en segundo lugar, o que sí me gustaría decir é que cando falamos de autoridade temos que diferenciar dous conceptos que polo menos facemos dentro das Xuventudes Socialistas de Galicia. Un, que é o da autoridade ligada ao poder, o poder que tiñan antigamente os profesores, que se situaban nunha posición xerarquicamente superior ao alumno e que lle decían precisamente por ese poder o que tiña ou que non tiña que facer. E a resposta do alumno non era por respeto, era por medo. Esa é a autoridade que nós non queremos que exista no noso ensino. Nós apostamos por unha autoridade que ten máis que ver coa idea de autoritas, que é saber socialmente recoñecido. Un profesor é respetado porque ten uns coñecementos que lle fan ser respetados pola comunidade, e é a comunidade a que o respeta, non unha lei a que lle dá ese rango, nin a que di que tes que respetar a alguén porque ten un determinado posto social. E como se consigue eso? Eso non se consigue a través dunha lei, eso se consigue construindo centros educativos coparticipativos, onde o alumno teña moito que decir, onde medie os seus propios conflictos, sexan os alumnos nos que moitos centros aquí en Galicia se están aplicando solucións de mediación dos propios alumnos para a resolución dos conflictos, donde se aposte pola formación do profesorado en resolución de conflictos, donde se sigan incrementando orzamentos para contratar a profesores, se contraten mediadores, se contraten psicólogos, se contraten orientadores, e iso é precisamente o que non está a facer a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia está eliminando o profesorado das aulas, está eliminando o profesorado que atende a problemas específicos do alumnado, aos orientadores, está eliminando cartos que invisten no ensino público e non cree na figura do alumnado. Entón, por unha lei, a través dunha lei non se pode garantizar que o profesor vai a ter unha figura respetada dentro do centro educativo. Iso hai que traballalo, e se traballa de xeito multidisciplinar e non a través dunha lei.